Ela é a atracción cada último sábado de outubro. Sí, a verdad que sí, estuve vendo un pouco así todas as gaiolas que hai e todos os exemplares, a verdad, un nivel moi bon, moi bon. En Sanxillao de Mos, Castro de Rei, este día sacan a concurso as súas mellores aves autóctonas. A xente cada vez selecciona máis o produto e, bueno, vanse mellorando. Desde moi cedo os criadores exhiben en medio cento de gaiolas galos e pitas da raza Mos. A súa morfoloxía é o que aquí se valora. Que o galo sea bonito, que teña boa cresta, que non teña plumas que non correspondan, sobre todo belleza. E é que esta pita é para admirar. De cabeza pequena, cresta enguisante e con 3 filas de pupilas e puntos, ten unhas calidades que a fan única. O que mellor ten é que ten uns ovos fabulosos. Ten uns ovos que son inmellorables, non se comparan con ninguna outra. Trouxeron aos suevos cando conquistaron Galicia como animal de pelexa e veu para quedarse e facer as delicias do noso padar. Destaca polas súas carnes e pola calidad do seu produto, tanto de ovo como de carne. Estivo a piques de desaparecer, pero grazas ao traballo de recuperación de 8 criadores que fundaron no 2001 a Asociación de Avicultores da Raza Galiña de Mos, hoxe estas aves son recoñecidas dentro e fora de Galicia. Cando empezamos nunca pensamos que podíamos chegar ao que chegamos, non? Por iso, este día en Sanxillao, máis cunha competición, é unha delicia observar que a nosa raza, pese as súas pequenas dimensións, cada vez se fai máis grande en todo o mundo.